Moitas grazas, Luz. Grazas á Real Academia polo convite e a ti, especialmente, Luz, e a Anabel Boullón. Para min é toda unha honra. Aínda que non haxa estudos de onomástica sobre unha autora que orixinou e continúa orixinando un poderoso e diverso caudal de investigacións no ámbito da filoloxía, Rosalía de Castro ben merece unha consideración, polo menos xeral, como a que imos facer aquí, desde esta disciplina. Unha consideración que si mereceu o seu propio nome, obxecto durante décadas de reflexións, opinións e mesmo de certa polémica. Aínda que La Flor, a primeira obra da autora, fose asinada no 57.857 como Rosalía por Rosalía de Castro, o certo é que despois asina case sempre como Rosalía Castro de Murguía. Deste xeito, Rosalía de Castro e Rosalía Castro, á beira da espida e familiar Rosalía, foron as dúas opcións póstumas coas que foi e aínda é designada a nosa autora. Os defensores de cada unha das opcións tiñan diferentes tipos de argumentos. Algúns defendían a supresión de esa preposición caprichosa e de aire nobiliario, como decían algúns. Triunfou, estendeuse maiormente e institucionalizouse. En ese triunfo foi un baluarte fundamental Fermín Bouzabrei, a opción Rosalía de Castro. Nun recente artigo de Fernando Cabo sobre o tema, o autor utiliza Rosalía Castro. É unha posición que varios dos seus usuarios reforzan co uso rechamantemente espido do apelido. Un exemplo do propio Cabo. De modo que Castro profunda nunha peculiar formulación do etcétera, etcétera. Isto proba que a cuestión, que pode ter algún perfil máis dos que aparenta, aínda non acabou de resolverse de todo. O caso é que, desde o seu propio nome, as cuestións de tipo onomástico non lle son alleas a Rosalía. Ela mesma, no bautismo, figuraba como María Rosalía Rita. Familiarmente foi chamada Rosa e asinou con ese nome algunhas das cartas máis íntimas enviadas ao seu marido. Nese caso, Manolo, home que a súa vez asinaba como Manuel Murguía cando era Manuel Antonio Martínez Murguía. En certos círculos tamén foi chamada Líders, título do texto publicado pola nosa autora no álbum del Miño, no 58. Así tamén se recolle na correspondencia de Murguía en cartas de Benito Viceto, que cante Líders nuestra santa libertad. Detrás, con certeza, están as cancións, cantos ou cantares, os Lida, de Heine, cun plural incorrecto engadido. E ainda nos parece outra referencia críptica a Rosalía, a que tamén fai na despedida a Murguía Juan Manuel Paz. Suyo con recuerdos a botas azules. Botas azules era Rosalía, unha carta do 65 cando a novela foi publicada no 67, o que non deixa de alimentar certos enigmas que ainda hai hoxe alrededor de El Caballero de las Botas Azules. Especialmente despois de morta, Rosalía de Castro foi coñecida con apodos, referencias ou alusións como Céltica ou Batesa, de Francisco de la Iglesia, Rola de Galicia, Lamas Carvajal, cantora do Sar, de Borobó, sempre apelidada tamén como Nai, Tola, Santa, e mesmo ás veces con inquietantemente espido ela, con mayúsculas, ela, así o fixo Méndez Ferrín, en varios artigos sobre a nosa autora. As escollas onomásticas non son aleatorias nin na obra de Rosalía nin na de ninguén. Pero que Rosalía segue certos principios e actúa con determinadas estrategias onomásticas fica fora de toda dúbida. Dous exemplos preliminares. O nome con que xuntamente con Murguía, lle puxo aos fillos. Sabemos que, en homenaxe a Alejandro Chao, íntimo da parella e a súa nai, a primogénita chamouse Alejandra Teresa,
pero ignoramos, ou eu ignoro, que motivación houbo detrás dos restantes nomes. Aura María Luz, no 68, Gala Blanca Eleonora e Ovidio Manuel, no 71, Amara Honorata, no 73, ainda que o de Amara ao ser nada na Coruña pode estar condicionado por isto, Adriano Honorato Alejandro, no 75, e Valentina, no 77. O caso é que todos os nomes con que son coñecidos os fillos que aparecen na célebre foto derradeira feita na horta da Matanza, que son Alejandra, Aura, Gala, Ovidio e Amara, son todos nomes dun perfil claramente literario, maiormente clásico, eu mesmo diría pouco cristián, por teren un escaso peso no santoral católico ou directamente seren alleos a él. Isto non pode ser unha coincidencia. Outro exemplo son os títulos que ela lle puxo ás súas obras literarias. Algún merece comentar, por exemplo, Flavio, non? No 61, que ia chamarse Mauro. Segundo podemos deducir dunha carta en Santiago, hace un frío espantoso e apareció a mis ojos tal cual lo he descrito en Mauro. Este nome de Mauro, co que actualmente a Igrexa Católica quere substituir o enxebre Amaro por toda a xeografía galega e conseguindo, infelizmente, nalgúns casos, non foi finalmente, segundo o que parece, do gusto de Rosalía. Por sorte, diría eu. E no seu lugar temos un Flavio, que tamén nos remite a outra ponla que enlaza claramente cas raíces irienses da nosa autora. Detrás está a denominación Iria Flavia, desenvolta no 18 por unha moda historicista fronte á Iria real, limpa de apelidos e de modas. Ese é o nome daquel lugar, daquela parroquia corónica de Santa María de Iria, non é de hoxe. O nome con que hoxe designamos a aldea, esa parroquia, os habitantes, que somos veciños daquelas terras, continúa sendo exactamente o mesmo que o da corónica, Iria. Rosalía reflite estas dúas opcións. No primeiro poema que abre en Las orillas del Sar, despois de mergullarse na toponimia menor e menos coñecida, a nosa autora recolle toda aquela paisaxe, todo aquel mundo co verso «Cuán hermosa es tu vega, ó padrón, ó Iria Flavia». Porque agora Rosalía está falando dunha abstracción que lle permite introducir o invento, o historicismo Iria Flavia, esa Iria máis bella e máis grande e máis importante que Padrón. Pero cando 2 anos antes retrataba con vigor realista as inundacións desa mesma veiga, Rosalía utiliza a única forma viva na fala, a única forma real que é Iria. En 2 ocasións, en la vega de Iria, según las leyes, las campanas armoniosas de Requeijo, que tampouco existe moito, e de Iria vibran de unha maneira particular. Nin veiga de Iria Flavia, nin campás de Iria Flavia existen neste caso, porque non existiron nunca. É a nosa opinión que Rosalía puido manexar tamén 2 títulos para En las orillas del Sar. A outra opción sería Postrimería. Postrimería é un título moi acaído porque conectaba coa temática centrada na finitude que recorre boa parte do conxunto. Pero sobre o eixo do tempo, a nosa autora preferiu levar á presenteira o espazo e inscribirse con En las orillas del Sar nunha cartografía vital, literaria, cultural e política significada por ese nome. Era o Sar, o río da vida de Rosalía, o que unía Conxo con Padrón, Compostela con Iria. Era o Sar, ese nome, a súa forma de situarse en Galicia e no mundo. Pero despois da decisión, Rosalía a veces ainda se cuestiona o que pasou no caso de Follas Novas, onde hai unha estrategia de retórica, de
abandonar o propio nome, o propio libro, de distanciarse. Ademais, situou, máis de 10 anos pasaron, tempo case que fabuloso a xosgar pola presa con que hoxe se vive, des que a maior parte destes versos foron escritos, e ademais di, escritos no deserto de Castilla. E iso non é certo, ou non o é totalmente. O que Rosalía pretende con estes modos retóricos é distanciarse do seu propio libro, deses versos condenados á eterna olvidanza, desvincularse deles, situándoos no pasado como a fillos de outras terras e de outros tempos. E non é así. San Lourenzo asínase o 30 de marzo de 1880, cando o propio libro se asina o 23 de febreiro. E, desde logo, un poema que reflexiona sobre este mesmo tema, sobre o título do seu propio libro, á beira de toda a autopoética que Bagdás tivo que escribirse nun momento moi próximo á publicación, polo que estaríamos diante dese mesmo proceso de distanciamento retórico. Follas novas, risa dame, ese nome que levas. Está claro. E eran follas novas, sí que eran follas novas, porque, aínda que algúns dos poemas fosen bellos e outros gardasen similitudes con cantares gallegos, o libro respondía a novos retos estéticos e literarios, contiña unha nova poética, abría un novo camiño. Pero probablemente o título que non responde moito ao contido que lle puxen eu esta miña intervención, porque vou centrar basicamente na súa obra en galego. Partamos de Cantares Gallegos. O seu prólogo, que é un verdadeiro manifesto, precisa atención onomástica. Nela emerxe con total protagonismo Galicia, considerada provincia na retórica política da nosa autora naquela altura, a provincialista. Pénsese que do banquete de Conxo mal pasaran 7 anos. Nunha altura do prólogo, no contexto da defensa que a autora fai da dignidade de Galicia, da súa lingua e da súa cultura, pero sobre todo da súa paisaxe, Rosalía compara Galicia con outras provincias e cita Castilla, Extremadura, A Mancha, Alicante e Murcia, territorios que efectivamente visitou. Pero a partir de aí, a comparativa de Galicia xa non está nin en provincias nin no ámbito español. Lagos, cascadas, torrentes, veigas floridas, valles, montañas, ceos azuis e serenos como os de Italia, horizontes nubrados, melancólicos, aunque sempre hermosos como están, alabados de Suiza, ribeiras apacibres e sereniñas, cabos tempestuosos que aterran e admiran pola súa xigantesca e xorda cólera, mares inmensos. A comparación, ou con Italia, o Risorgimento foi o modelo para o noso denominado hoxe Rexurdimento, como se pode ler en Los Precursores ou en O Divino Sainete. Ou, con Suíza, comparación recorrente desde aquela pola viabilidade dun pequeno Estado, mudan clara e significativamente a categoría política manexada agora para Galicia. De provincia a nación, como diría o outro. O xogo de agravios con provincias españolas deixa paso ao teatro internacional, incluído o de ofensas no que agora Francia, ao final do texto, é o modelo que lle serve a autora para ilustrar as humillacións que España recibe para que as entenda no espello das que ela executa con Galicia. Efectivamente, o escenario político e dialéctico en que Rosalía nesta obra sitúa a Galicia está construído desde o prólogo a partir da oposición Galicia-España, da que se usa frecuentemente como metonimia Castela, tanto en castellana de Castilla como ainda máis enfáticamente en castellanos de Castilla. De modo, ben senlleiro, resulta explícito ademais no poema A Gaita Gallega: pobre Galicia non debes chamarte nunca española. En todo caso, e volvendo ao prólogo, podemos rastrexar un símbolo onomástico que consideramos así como ilustrativo e simbólico. Cal é a palabra final do prólogo de Cantares e cal é a palabra final do prólogo de Follas Novas? Para que así ao menos en fama, xa que non en proveito, gane, se vexa con respeto e admiración merecidas esta infortunada Galicia. Nos corazóns que sufren e aman esta querida terra de Galicia. Galicia. Por outro lado, a presenza
da toponimia chama poderosamente a atención o poema Como chove miudiño. Rosalía segue aquí, claramente, eu xa expliquei a Sarmiento. As primeiras copras do seu coloquio, copras, como chamaba Sarmiento, e copas, como chamaba Rosalía de Castro. Así como o vieito precursor se sitúa no alto da Fracha, no chan da Parafita, para escribir a paisaxe do que hoxe chamamos Ría de Pontevedra, a nosa autora describe tamén desde un lugar elevado, como as Torres de Ermida, en Lestrobe, o que podemos chamar a terra de Iria, a nación de Rosalía de Castro e da súa estirpe. Na descripción, como fixera Sarmiento, introdúcense constantemente topónimos con Laíño e con Lestrobe, a Ponte, a Adina, a Retén, Padrón, San Loiso, Souto, Campaña, Valga. Chove e non chove. O ceo escuro de Caldas tornas azul pola Adina, pero a paisaxe tamén é política, como sabemos desde o prólogo. Este lugar de encanto, este lugar de perenne maio e suave core, onde chove fai sol ao mesmo tempo, responde abertamente ao pálido sol en cielo encapotado de Góngora, os toxos de Góngora, as covas profundas e ásperos collados de Góngora. Por iso tamén se invoca Italia, como no prólogo e o seu sol. Non o sol abrasador de Castela e máis de España, non o sol, non, o sol d'amore de Italia, o sol de Garibaldi e da súa modélica e exitosa insurrección. A toponimia da terra de Iria continúa presente en Follas Novas. Hai un poema que non lo fai ver moi claramente. Padrón, padrón, Santa María Lestrobe, adiós, adiós. Nomes repetidos insistentemente ao longo do texto, nomes que convocan e fan presente unha realidade sobre a que nunca pasa o tempo. Fóronse aquela risa sen fin, aquel brincar sin dolor, aquela louca alegría. Ubi sunt? Onde están? Que delas foi? Os nomes son a paisaxe emotiva dun tempo, a testemunha que fica e permanece por riba de todas as cidades. Padrón, padrón, Santa María Lestrobe, adiós, adiós. Pero en Follas Novas alcanza tal vez máis protagonismo Compostela. Non falta a catedral, como lle Rosalía dicía, o seu interior, coa súa gloria, o Santo dos Croques, a campá exterior, pero Compostela en Rosalía non é só monumental. Está a Compostela dos barrios, con forza evocadora dos topónimos, entre o Sar e o Sarela, Belvís, Vidán, Santo Domingo e, sobre todo, Conxo e San Lourenzo, lugares de recollemento e mesmo de fuxida, citados tamén na correspondencia máis íntima con Murguía. Compostela e Iria, Santiago e Padrón son eses dous espazos fundamentais da vida e da obra da autora que organizan en boa medida a onomástica presente na súa obra en galego. Aí está o poema Miña casiña meular, protagonizado por esa muller, a épica desa doméstica invisible desa muller que elabora o milagre do caldo de gloria. Vin de Santiago a Padrón, cun chover que era arrollar. Velaí a xeografía central da nosa autora. Pero tamén a obra en castelán. En las orillas del Sar están unidos Padrón e Santiago polo propio río, non? Que baixa de Compostela á terra de Iria, que está presente en dous poemas fundamentais da obra. O que encabeza e lle dá título ao libro, Orillas del Sar, e o que denuncia a beira do Sar a corta da Carballeira de Conxo. Jamás lo olvidaré. Hai nestes dous espazos capitais, cada en súa inmersión, cada en seu paseo lírico que se acompaña dunha onomástica realmente moi expresiva. En Orillas del Sar, a autora sitúanos nas fiestas do Pazo, as que antes nos referimos, as mesmas de Como chove miudiño, pero agora o eu lírico abandona a contemplación, baixa, percorre, pisa a paisaxe. O seu periplo organiza o mundo de novo a través da toponimia, pero agora dun xeito totalmente distinto. O itinerario polas ribeiras do Sar lévanos desde as Torres de Ermida en Lestrobe, que non son citadas, pola Trabanca, a Torre a Mailá Presa de Icafondóns. Trátase dunha excursión a un retiro
apartado da humanidade, fondóns, a través tamén da implicación e significado dos propios topónimos, que van perdendo paulatinamente conexión co elemento humano para integrarnos na natureza. Despois, como motivo recolector, están Padrón e Iria Flavia e o Monte Miranda, chamado tamén Meda, presidindo todo este mundo. Pero o itinerario do percorrido é especialmente significativo. A Trabanca, o homenaxe a Manuel Barros, o editor de Rosalía en Bos Aires, e o barrio padronés da outra banda do Sar, o barrio marxinal de Padrón. A Torre e a Presa, moi próximas aínda á Trabanca, levan na súa base léxica construcións feitas polo home. A primeira delas, a Torre, garda relación coa habitación humana, pero a segunda xa non. O que alimenta o proceso, finalmente, Fondóns, un microtopónimo que asocia no seu nome a representación dese apartamento profundo, desa natureza non pisada, non catalogada, máis virxe e máis distante do humano. Rosalía deulle dignidade á nosa microtoponimia e, ademais, nunha obra en castelán. O outro itinerario é realizado por Compostela, no poema da Santa Escolástica, no que sae da Porta Faxeira, e na nosa análise entendemos que, en realidade, é un percorrido por unha cartografía artística, escultórica, na que hai moito máis discurso sobre arte que sobre religión ou outras cousas. Comeza coas estatuas e relieves da Porta de Fonseca e da Porta do Gran Hospital, continúa coa gloria da Catedral e o cebedeo ecuestre do Pazo de Raxoi e remata na Santa Escolástica de San Martiño Pinario. Todo está en función dunha lógica determinada en boa medida polos estudos históricos e artísticos de Murguía que defendía a Xosé Ferreiro e a súa escultura no século XVIII. E é que, efectivamente, en las orillas del Sar ten unha dimensión nacional galega que non pasa desapercibida. Están a Terradilla e Compostela, o Sar de Padrón e da Trabanca, o Sar de Conxo, da súa carballeira histórica e literaria e política e monumental, a do banquete de Conxo. A Galicia de Cantares e Follas tamén están aquí. Rosalía describe desde os desafíos do seu tempo, nesta obra, que proceden desde los 4 puntos cardinales, como ela di, desafíos que son, polo tanto, globais como incipiente capitalismo. E eles responde a Rosalía desde Galicia. Pero yo, en el rincón más escondido y también más hermoso de la tierra, e faino con referencias universais da cultura, desde o traballo artesanal e como muller, como Penélope, que tece e destece sen cesar a súa tea, sin esperar a Ulises, como di textualmente ela. Pero o poema onde máis claramente se pode ver isto, tampouco falta o poema referido á emigración, como a Volvez, e Jamás lo olvidaré. Nel non se cita nin Conxo nin o Sar, aínda que a carballeira aludida non pode ser outra. O que se cita é o Turia, o río do arcebispo Pallá que ordenou a corta, están as referencias bíblicas e religiosas para denuncialo indirectamente. Xerusalén, os cedros do Líbano, o mártir do Gólgota, etc. Pero hai unha destas referencias no final que nos parece extraordinariamente relevante, a de Lázaro. Rosalía, escribindo en castelán, non ten outro norte que Galicia, e en castelán alude ao proceso que a súa patria, como lle ela chama, está vivindo naquela altura do XIX. Lázaro é o símbolo desa resurrección, dese renacer do que moito despois demos en chamar resurdimento. Este é o ilustrativo colofón, tan ecoloxista como político. Mas, ó Señor, a consentir no vuelvas que de la helada indiferencia el soplo apague la protesta en nuestros labios, que es el silencio hermano de la muerte, y yo no quiero que mi patria muera, sino que como Lázaro, Dios bueno, resucite a la vida que ha perdido y con voz alta que a la gloria llegue, le diga al mundo que Galicia existe, tan llena de valor, cual tú la has hecho, tan grande y tan feliz cuanto es hermosa. Outras toponimias da autora nestas obras
me decían, son as referidas á emigración, a cartografía de Rosalía da emigración, o carril, ao principio, en Cantares para sair, ao Brasil, o carril, ela sempre di o carril, co artigo. E despois, en Follas Novas, o Parrote, na Coruña, e a Habana. É curioso, en Las Orillas del Sal podía falar da emigración argentina, non o cita, ainda que Buenos Aires está moi presente nesa obra. En fin, direi únicamente que no Parrote, na Coruña, aí Rosalía asina un poema de dimensión nacional, o da emigración transoceánica, pero tamén aí hai unha oda byroniana a Sir John Moore dedicada a María Bertolini, da que se di general inglés, Sir John Moore, ela nativa do país de Gales, amiga e veciña en Iria. Está protagonizada por unha nova relación xeográfica de Galicia. O texto articula unha serie de pontes culturais e políticas entre Galicia e as Illas Británicas, sustrato nado baixo o paraugas do celtismo. O mar. Este é o espazo máis que da traxedia desa ponte aberta, talasocrática, que une as dúas ribeiras. E o mar, o bravo mar que ruxe, cal ruxe aquel que te arrolou na cuna. En canto á toponimia, teño aquí outra listaxe de consideracións, pero non me dá tempo a explicalas. Únicamente está aquí presente Anxos García decir que ela e Enrique Sanfiz descubriron que a festa do Seixo na beira do mar é o Seixo de Mugardos, pero ainda non sabemos onde está a Santa Margarida, a miña Margarida Santa. Si decir que ela fala de moitas romerías, de moitos santuarios, igual que Sarmiento. Igual que Sarmiento, é o propio Perucho falaba da Santa Margarida do Carballo Maiore do Reino. Non me queda xa tempo para falar da antroponimia, pero dicirvos que Rosalía é unha tradición desde o primeiro libro impreso en galego, que é a obra Teatro Entremés de Salvador Roel, a principios de XVIII, de usar nomes populares e diverxentes do castelán. Ali estaban Afonso, Cristóbal, Alberto, Cataliña, Irene e Marta. En Sarmiento, con Marcos da Portela, pois Antón de Domaio, Farruca da Braña, Maruxa das Luchas, Peruxo dos Merlos. En Cantares hai esta mesma tendencia. Pero domina, por exemplo, o Marica frente ao Maruxa de Sarmiento. E os personaxes teñen este mesmo perfil. Brás, Lourenzo, Xaquín, Xoana, Margarita, Antón, Estaxán. Está o nome de Xan en Follas Novas, ese motivo do Xan Valdrojas é miña xoia. Pepa, a muller de Xan, ten a sorte que non teñen outras, porque cando un busca un Xan, casi sempre atopa un Pedro, pero é que Pedro tamén forma parte desa onomástica popular, non? Tan bo é Xan como a Pedro, ou dous Xans e un Pedro fan un home enteiro. En todo caso, a misoxinia contra a que se revira Rosalía neste poema é similar á que retrata no conto en galego. Nel, Lourenzo realiza comentarios despectivos contra as mulleres antes de burlarse de Margarita, recentísima viuda de Antón, diante dun Xan que pregunta se todas as mulleres son falsas e traidoras. Todas, Xan, todas. E para os Xans ainda máis, que mesmo parece que o nome as atenta. Está claro. Non teño tempo para máis no caso da antroponimia, pero dicirvos únicamente que o nome de muller máis estendido é o de Rosa, e o dela, igual que o nome da planta ou da flor máis tendiente a esa hora tamén é Rosa. Isto recollémolo no herbario de Rosalía. É dicir que os nomes, non fixen o cómputo exhaustivo, pero de toda a obra literaria de Rosalía os que prevalecen son os de muller. Son os de muller. Claro, se unha muller como ela se manexa por estes principios feministas de buscar liberdade e igualdade para a muller, pois ela, na súa obra, aparecen mulleres desde o primeiro texto, da primeira estrofa, do primeiro poema, do primeiro libro, que é un desengaño en la flor, aí xa hai unha muller, Argelines. Esa Argelines é unha muller, como tantas outras mulleres, que son protagonistas, moitas vítimas en Rosalía de Castro, e que con ela acceden a un protagonismo literario e político que Rosalía
nos fai visualizar. Veñen despois Teresa Esperanza, de La hija del mar, e outras moitas e moitas mulleres. As que Rosalía lle pon nome ou non. Pero este é un detalle que está tamén claro. Hai certos enigmas con outros nomes, como é o de Álvaro Anido, que é un Phileas Fogg daquele tempo, pero vou rematar con que Rosalía tamén fai alusións de diálogos literarios universais. Cando titula Margarita a un poema de Las orillas del Sar, é que está falando do personaxe de Goethe, do Fausto, é dicir, por exemplo, en primer loco fala de Esmeralda e Berenice, pero que eses nomes non son porque sí. Esmeralda de Víctor Hugo, Berenice de Edgar Allan Poe. É dicir, que hai motivacións tamén interliterarias. Eu aquí quero finalizar coa Eduarda, coa carta Eduarda, non? Parece lóxico pensar que se las literatas este texto que denuncia a desigualdade e os prexuizos que padece a muller que se quere dedicar á literatura leva o subtítulo de Carta Eduarda, é porque ese era o nome dunha moza moi próxima á nosa autora, Eduarda Pondal Avente, coa que cadrara en Compostela e partillara as inquedanzas do seu tempo, incluídas as propias de seren mulleres e que non sobrevivira ao tifo que as dúas apañaran na romaría da Virxe da Barca do ano 53. Por sorte, a patronesa foi quen de vencer todos os atrancos e prexuizos que se retratan no texto e que na ficción agora lle conta a Eduarda e así deixarnos o tesouro inesgotable da súa obra. Eduarda, resucitada no texto, será para sempre a moza amiga, para sempre a colega principiante nas artes e na literatura que o acompaña a nosa autora na tarefa de encarar un día e outro día todas as adversidades da muller empeñada en asumir un papel activo na sociedade do seu tempo. Como conclusión, decir que é unha primeira aproximación e aínda queda moito que sachar. Moitísimas grazas.